que xa dan inicio á Festa do Marisco, como é a Carreira Popular Festa do Marisco 2009, que está no que dicir que todos estamos moi contentos por a gran participación e interés que esta carreira está despertando. Vamos a falar que este ano vamos a batir o récord con casi 700 participantes o domingo aquí no Grove nesta carreira. Agradecer a colaboración da Asociación de Deporte Meco e do Club Venturiña na colaboración e na participación para que esta carreira sexa unha realidade e teña éxito, polo menos, en preinscripción que xa estamos tendo, e desde logo tanto os concelleiros de turismo e sobre todo de deportes, porque, bueno, están facendo posible que esta carreira se consolide e, como digo, vai a máis e que empeza a ser xa un referente. Voulle ceder a palabra ao concelleiro de deportes, despois a un dos responsables técnicos da carreira, para que nos den máis explicación do que vai ser a mesma. Como ben dixo o alcalde, estamos falando de unha carreira que vamos a dar un salto de participación moi importante ata agora. Estamos falando da 11ª Carreira Popular Festa do Marisco e cuarto encontro galaico-portugués. A participación é moi importante, é un reto para este pobo e para este concello, pois levar adiante unha carreira que se pon ao nivel da Meaño, que é unha das máis conocidas carreiras populares da comarca, e o que esperamos é que saia todo ben, que teñamos un bo día, que parece ser que si o teremos, e tamén penso que é importante agradecer a colaboración de Marisco Jacobo, da Grove, de Remagro, de Clínica Venturiña, de Hotel Louso, do Gran Hotel da Toxa, de Lagar de Rei, da Traíña e máis do Hogar en Galicia, porque son as empresas que colaboran cos agasallos e cos premios que van a levar os primeiros postos. Haberá trofeos para os 3 primeiros de todas as categorías, desde os cativos ata os veteranos, e, bueno, paso a palabra aquí ao técnico da carreira, Eduardo. Pues nada, comentar que o salto é impresionante, non estamos realmente, vamos a estar preparados porque vamos a hacer, pero que non nos esperábamos unha participación tan impresionante. Eu creo que vamos chegar hasta os 800, porque ainda quedan inscritos, podes inscribir hasta o sábado ás 20 horas. Entonces, por falar dos favoritos, entre eles temos os dos portugueses bastante conocidos como son Luis A. José Correia, temos a José Antonio Ramallo, que foi campeón de España tamén de 10.000 metros categoría por mesa, temos a Daniel Bargiela, outro dos favoritos, un marroquí tamén, chamase Aka, un marroquí que se quedou terceiro na carreira de Campaña deste fin de semana, Rafael Fuentes, unha cantidad importante de masculinos e femininos, pois temos, seguramente estamos esperando a inscripción de varias atletas portuguesas de nivel internacional incluso, e a nivel nacional temos a Marta Fernández Otero, que xa ganou 2 edicións, temos a Sandra Mosquera, que tamén é unha atleta internacional, a Andrea Solange, outra atleta que foi campeona de España tamén recentemente, categoría promesa, todos os populares galegos, estamos esperando que tamén portugueses, por suposto, que se acerquen ao Grove, e tamén pido, por favor, que a ver se é posible que a xente madrugue, porque a nivel circulatorio vai ser tremendo o acontecemento.